Este autor, que ven de fotografar miserias, guerras e desastres naturais, retrata esta tempada os movementos de raposos e curuxas que vagan pola contorna da súa casa. O seu sentido humanista e o seu compromiso coa fotografía levouno a viaxar a territorios hostís para buscar un punto de luz nas desgrazas naturais ou ante algunhas das disputas e revoltas armadas que sacoden o noso planeta. Fotógrafo de oficio, a súa cámara deambula polas periferias dos conflitos para amosarnos as historias máis persoais que agochan os grandes titulares. As súas fotos non son xa unha reacción aos acontecementos externos, senón un impulso interno e profundo que emana dun interior moito máis acougado e reflexivo. Eu facía escalada, saía moito ao monte con, bueno, unha serie de xente desde os 18 anos hasta os 20 e tantos, fixe moita escalada. E a verdad que había un destes colegas que tiña unha cámara, non? A típica cámara, bueno, de negativo, daquela só había negativo, evidentemente. E el sempre estaba facéndonos as fotos os demais, non? Hasta que un día hartouse un pouco e dixo, bueno, aquí alguén ten que comenzar a facer máis fotos porque senón eu nunca saio nas fotos e tal. E, bueno, a min xa me viña picando un pouco a curiosidade por ver como funcionaba aquelo e tal. E, bueno, foi un flechazo inmediato, non? Desde que a primeira vez que collín a cámara nas mans, aquel trozo de ferro, el me comezou a explicar un pouco como funcionaba, comecei a tirar as primeiras fotos, e xa dende aí hasta hoxe sin parar, xa. A verdad que tuve moita sorte tamén porque, bueno, tiña claro que quería facer fotografía, digamos, documental ou fotografía de prensa, que foi por onde comecei, non? Entonces, eu que penso que levaba tan só un ano manexando unha cámara cando, por sorte, presentei unhas fotografías no Atlántico Diario e coa boa sorte que me colleron, non? E aí, en realidade, penso que é onde comeza o aprendizaxe, non? A miña escola realmente foi a prensa diaria na que botei uns cuantos anos. Cando collín o primer libro de Eugene Smith, aquel traballo a mí me impresionou muitísimo. Non aquel, todos os seus traballos, ademais era un libro magnífico que todavía conservo con moito cariño, non? Porque ademais dos seus traballos se veía como habían sido publicados na revista Life e tal. E eu pensaba que se algún día eu chegaba a facer fotografías con esa profundidade ou tal, non podería haber nada máis satisfactorio para mí, non? Non son un fotógrafo de guerra, nunca me considerei tal. É verdad que traballei moito en zonas en conflito, pero que o que a mí me interesaba era non o conflito en sí, sino o que isto ocasionaba na poboación civil, non? Realmente fun viaxando cada vez a sitios, digamos, un pouco máis comprometidos, non? E cando xa comecei a visitar sitios realmente onde había un conflito bélico, como Irak ou como Kosovo, como estes lugares, xa tiña certa experiencia. Recordo que a primeira viaxe que fixen fun da man de Médicos Sin Fronteras, non? Que me contrataron. E digamos que entonces xa vas con xente experimentada, da que eu aprendí moito tamén, como te acercas aos lugares, bueno, todos estes pasos previos, non? Hasta que despois xa digamos que xa pola miña conta xa emprendía calquer tipo de viaxe a estas zonas en conflito, non?
Para min, unha historia sempre eran 12 fotografías, sabes? Digo 12 por dicir un número, pero é un número nin moitas nin poucas, e ser capaz de contar unha historia densa nese número de fotografías. Hoxe en día me gustaría, o tento, escapar desa historia, porque para min é como unha cadea, sabes? Tento non ter ningún tipo de atadura a hora de contar unha historia. Pode ser con unha ou pode ser con 50. Non hai un método, pero sí que hai certas pautas a seguir, ¿no? Que podes ter máis posibilidades de que abran as súas portas, ou incluso, digamos, o seu corazón para contarche cousas ou simplemente para deixar que lles fagas unha fotografía, que non é sempre doado, non? Despois que eu viaxaba con moito tempo. Eu nunca viaxei unha semana ou 15 días a un lugar, senón que botaba como mínimo un mes, 2 meses, 3 meses, non? Eso me daba unha perspectiva máis amplia para saber como comenzar, por donde, ir coñecendo a xente, todo isto. Sempre se fala do escudo, que se a cámara, que se non sei que. Eu teño sufrido moito e cando había que pasar medo, pasaba moito medo, sabes? Nunca estuve moi cuberto por este tema da cámara, todo isto, non? E sentí moito, creo que sou bastante sensible e sempre me solidaricei tamén coa xente, entonces sufría bastante tamén, non? Facendo este tipo de traballos. É verdad que ti sempre viaxas cun billete de volta e sempre estás cun pé dentro, un pé fora, non? E eso dá bueno, pois é totalmente diferente, evidentemente. Eu penso que sempre fun un pouco con, digamos, sendo honrado coa xente, sabes? Non engañando, eu penso que eso se nota, non? E despois depende da zona, do tipo de conflito onde estés traballando, todo pode ser máis fácil ou máis difícil, non? Porque incluso houve moitas veces que a propia xente está pedindo que contes o que está a suceder, non? Entonces, pois neses casos é moito máis fácil. O que tiña claro que quería ser testigo, primeiro, e despois contalo, e cuanta máis xente pudese chegar, millor, non? Ahora, si eso podía cambiar algo ou non, sempre pensei que era moi difícil. Realmente creo que temos pouca solución, aínda que moitas veces creo que nos acercamos a posicións coherentes, de diálogo, todo isto. A verdad que tive a oportunidade de ver moito barbarismo, non? Que incluso en lugares moi cercanos a nós, non? En Europa, non? De ver como a barbarie é capaz de adueñarse das familias, de loitar entre eles, de chegar a facer cousas inimaginables, non? E a verdad que non sei se ten moita solución isto do ser humano. Normalmente cando salgo a traballar levo unha cámara Canon digital bastante grande, coas lentes grandes e tal, pero coa que máis traballo cunha cámara pequeniña con 50 milímetros únicamente e prácticamente fago o 70-80% do meu traballo con unha lente e unha cámara. A miña fotografía xa non ten a pretensión de ser redonda, de ser cerrada, non de contar as historias por si mismas. Eu
teño moi mala memoria, sinceramente, pero creo que as fotografías me permiten vivenciar todavía cousas que ocurriron pois a lo millor hai 20 anos, non? Porque están moi presentes na miña cabeza cada unha das fotografías que eu fago, non? Entonces, eu creo que rememoro todos eses momentos ou eses instantes a través das fotografías. Logo, pois hai cousas, o xentes sobre todo, non? Que permanece, pois supoño que hasta o final na miña memoria, non? Bueno, antes me deixaba un pouco máis levar polo que estaba ocurrindo no mundo, non? Solo tiñas que ler a prensa, estar ben actualizado, seguir a diario as noticias para saber cuáles eran os temas que te podían interesar ou podían ir ben ou a onde querías viaxar, non? Hoxe en día é diferente, non? Hoxe en día busco un pouco máis traballos máis personales, onde xa non busco actualidades, sino temas que a min me poidan interesar e que poida desarrollar nun período de tempo largo. Hoxe en día os meus traballos tentan ir por outro camiño no que o texto non sea necesario, non? Entón, a hora de traballar tamén está moi marcado, non? Tentas contar as historias sin necesidade de aportar nada máis, sin aportar un texto, non? Que a historia por si mismo sea capaz de contar algo. E logo tamén influe moito en que agora, como tampouco traballo en temas de actualidade, sino que tento facer unha fotografía máis sugerente, máis atmosférica, máis que poda ter distintas lecturas, persoa que se achegue a elas, que poda facer a súa interpretación. Ahora mesmo estou traballando nun proxecto sin salir da miña casa. A maioría das fotografías están feitas non máis aló de 200-300 metros da miña casa, que teñen moito que ver coa miña nova vida no rural, coa miña filla, non, que só ten 1 ano, e sobre todo coa natureza, non, co que nos rodea, non, e coa conservación, si queres, de lonxe, non? Porque penso que aí é tamén onde temos que poñer moito énfasis, non, daqui en adiante. Tamén os que contamos historias, pois temos que darlle relevancia a esa parte, porque creo que por aí tamén nos poden chegar duras.